tardísimo. Pero canto dormín. É tardísimo. Antes de sair vou revisar o cuarto. Pareceme que esquezo algo. Oh, 5 euros. Xa non me acordaba que estaban aquí. A porta deste armario vai bella. Hai unha nota. Di: cando espertes, ven á corte. Teño unha sorpresa polo teu aniversario, papá. É certo, che fago 12 anos. Vou descansar un pouco para salir máis tarde. Cun fouciño podería tallar este arbusto para pasar. Moito dormes, filla. Hoxe é sábado, papá. Sí, pero é o teu aniversario. Non queres ver que sorpresa che teño preparada? Home, claro. Vale, para iso temos que ir á vila. Pero antes teño que reencher os bebedeiros dos cabalos, que están secos. Non me digas máis, teño que ir ao regato buscar auga. Teño aí un caldeiro baleiro. Se me faz o favor. Vale, agora teño que ir ao regato, que é ao lado da casa. Ben, con isto abondo. Voulle levar a papá. Moi ben, Xeliña, pois deixámoslo aquí e xa non morren de sede. Veña, imos ata Oseira, ségueme. Pois xa chegamos. Imos dentro a ver se está a tua irmá.
Oda, Xeliña, parabéns. Ben, pois a sorpresa é que a partir de agora vas ter un cuarto nesta casa. Preparamos o cuarto baleiro para que non teñas que ir de vir todos os días para ir á escola. Xa vas sendo maiorciña e Xana é responsable para cuidar de ti. Genial! Así aforrareime ese pesado camiño todos os días. Ben, pero tes que facer caso a todo o que che diga a tua irmá, E as fins de semana vides as dúas dormir a granxa. Entón podo ir polas miñas cousas. O cuarto está baleiro, así que haberá que ir mercando todo o que precises. Ben, baleiro de todo non. Hai unha mesa e un agasallo en riba da miña parte. Imos velo. Un álbum de instrumentos coleccionables. Encántame. Sí, nel irás poñendo todos os cromos de instrumentos novos que vayas aprendendo. Mira de novo, xa che puxen os 4 que estivestes traballando na escola estes días. Como incentivo para que estudes moito, vouche dar unha moediña por cada novo instrumento que consideras poñer no álbum. Sí, a ver se es quen de completalo todo. A min aínda me faltan uns pouquiños no meu. Faltanche moitos. Verás cando coñezas os instrumentos que hai en Cantares da Brétema. Cando pulsas nun instrumento poderás ler o seu nome, escoitar o seu son e saber como se toca. Nesta páxina están os de percusión, divididos segundo o material: madeira, metal e membrana. Para sair da lista álbum, preme no debuxiño do boneca que sae pola porta. É a caixa chinesa, de madeira. Tócase batendo cunha baqueta. Son as claves, de madeira. Tócanse entrechocándoas. Son as cunchas, de material natural. Tócanse fretándoas. Son as maracas, de madeira. Tócanse sacudíndoas. Ola, Xela, encántame o teu novo cuarto. E logo ti xa o sabías. Claro, o que viña, estamos a buscar os instrumentos que roubaron na escola. Ves a axudarme a topalos? Din que viron un preto do río. Mira, así igual xa podes meter algún novo no álbum. Veña, pulide a buscar. Veña, marcha de buscar eses instrumentos. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. O río está baixo no sur. Mira, ali hai algo. Ao outro lado do río tamén hai instrumentos. Podemos cruzar nesa barca. Vayamos á escola para devolvelo e ver de que instrumento se trata. Oh, non ten remos. Teríamos que mercalos na tenda. Da igual, vayamos á escola a devolver este que xa topamos. A escola é por aquí á dereita, non te perdas. Oh, traedes un dos tamboriles que faltaba. Este é un instrumento de membrana e é un dos máis importantes da nosa tradición. Chámase de membrana por esta pel que ten onde damos os golpes. Tamén é de membrana a pandeireta e o pandeiro. Ben,
Cando esteades listas, falade comigo. Quero vos encomendar unha misión. Engades un novo instrumento ao teu álbum. Ese é o tamboril ou tambor, de membrana. Tócase golpeando cas baquetas. Como xa notariades, a seca da gran árbore está nos a afectar. O resto de plantas están murchando. Os animais están inquedos, os froitos podrecen. Ides ir con rimellón de novo á árbore para regala e investigar que lle pode pasar. Para iso precisaredes mercar un caldeiro na tenda para levar a auga. Liscade xa, ide á tenda de Candé a mercar un caldeiro. Stravinsky ten un cartel na porta. Non molestar. Estou en proceso creativo, Stravinsky. É a casa do ferreiro. Agora non teño que ir aí. Ola, rapazas, a que andades? Como? Queres ir de misión e non dicides nada? Eu vou con vos, Bo día, rapazas. Son Candé, a nai de Rimellón. Agora que é mestre na escola, xa non se quere encargar da tenda. Así que aquí estou eu. Que queredes? Polo momento os remos están esgotados. Pregunta máis adiante. Precisades aforrar un pouco máis. Moitas grazas. Xa o tes na túa mochila. Moitas grazas. Xa cho levo a túa casa cando fago o reparto. Deica logo. Se queredes marcar máis cousas, teredes que conseguir cartos. Falade coa xente da vila, que seguro que vos pode dar cartos a cambio de favores. Tamén podedes atopar baúis con cartos por aí perdidos. E se tedes instrumentos, podedes tocalos na rúa para conseguir unhas moediñas. Buscade ben. E onde podemos mercar instrumentos e móveis? Necesito unha cama. Para iso tedes que ir ao taller de Stravinsky, que é experto en fabricar instrumentos, pero tamén fai mobles e outras cousiñas. Ei, pois se mos dixo que iades con Rimellón, xa vos estaba ardando ali na entrada do bosque, Seguídeme. Bo día, rapazada. Por certo, Xela, ningún traedes instrumento. Agora xa non adoita facer falla, pero recordade que antes os instrumentos protexíannos dos melómanos, uns monstros moi perigosos. Ao tocar, podíamos facer que escaparan ou que se debilitaran, porque odiaban a música. Por iso sempre debemos levar un instrumento en riba. Xa, o problema é que a pandeireta que tiña, que era da miña irmá Xana, rompeume. Pois entón, antes de sair, terás que ir falar con Stravinsky e que che fala unha. Pero xa tiven bastante con conseguir cartos para o caldeiro e agora queres que gaste máis. Eu tamén che son agarrado, Xela, pero o meu avó sempre dá o primeiro instrumento de balde, así que non tes problema. Aínda que adoita pedir algún favorciño a cambio. Hoxe tiña música de rúa, pero despois se vai para o taller poderáche facer. Están preto da casa da tua irmá. Imos falar con ele. Antes de sair, terás que ir falar con Stravinsky.
Bo día, rapazas. Que queredes? Deica logo. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.